de Ninjure xa levaba 3 anos de troula polas foliadas cando decidiron que tiñan que sacar un disco. Estes 7 rapaces, de ningún lado e de moitos á vez, financiaron o seu proxecto cun crowdfunding e así naceu aquí. E precisamente aquí é onde traballa un dos seus integrantes, así que imos facerlle unha visita. Unha noite no deserto, frío que a tus filos cala. Sí que é certo que parece que o foco agora está máis centrado no que as fusións, o que chaman neotradi. É certo que hai moita fusión e hai moita xente nova que está como querendo innovar, novas sonoridades, novos grupos que están tirando pues, coa mestura con outras músicas, en plan electrónica, pero hai moita AC, a Asociación Cultural, que chamamos AC informalmente. Con o noso grupo é o exemplo diso, non? De que moitos vimos das asociacións culturais, aprendimos a tocar a gaita, a pande, a bailar, e unha cousa que nos aporta moito. Estudio no conservatorio, que é un sitio un pouco máis gris, pero ten as súas luces tamén. Coñecín a esta xente que viña dese, digamos, xuntamos dous mundos e saliron cousas moi chulas. Que bonito. Pero despois facemos armonías moi modernas, por eso sona un pouco distinto, creemos nós. Basámonos en referencias que non teñen nada que ver co tradicional de outros sitios do mundo, e entón con iso conseguimos unha sonoridade e un producto, digamos, que é o tradi, que se entende como tradi, pero que ten outros sons. É certo que sodes de moitos sitios, entón non sodes de ningún. Como levades o tema de xuntaros para ensaiar e preparar todo? Eu son o segundo máis perjudicado aquí. Marta vive en Ferrol, comigo, Méndez en Fonsagrada, este en Carballo e estes 3 en Santiago. A resposta é mal. O sea, require dun esforzo que a veces é complicado. Porque xa non é só xestionar diferentes espacios, sino 7 axendas diferentes, de 7 persoas que, o sea, nos dedicamos a veces a cousas diferentes tamén, temos ritmos diferentes. O sea, facemos unha de quilómetros cada vez que hai un concerto, un ensayo e tal, e agora como que o grupo está demandando máis deso, pois a veces é complicado. Que facemos un proxecto creativo e para quedar tamén facemos un proxecto creativo. De todas formas, claro, non te preocupes, porque ainda que non estemos todos, queren che mandar un saúdo. A ver. Hola, Clara. Hola, Clara. Que tal? Nada, estamos aquí. Aquí os máis personaxes do grupo. Efectivamente, non podemos estar aí, pero... Non podíamos conocer o carro da música. Boa pena, estamos aquí tomando unhas cañas, pero bueno. En nada, vémonos de foliada. Ánimo con eses personaxes. Biquiño, chao, chao. E cando quedades para ensaiar, para movervos dun lado para outro, que música vos gusta escoitar no coche? Somos de Ninjure, somos unha ensalada de gustos. Eu, por exemplo, tanto che estou escoitando música folk como house dos 90, como de repente che estou escoitando unha fricada aí de Albania ou de cousas así, non? Aseguro que hai un nexo, que é a cultura galega, temos aí todos eso bastante metido, e culturas incluso de fora tamén, como a cubana, temos todos bastante Cuba presente. Pero despois, cada un aparece cunha historia diferente e é complicado. O sea, somos 7 persoas, literalmente 7 playlists diferentes do que pode escoitar no día a día cada un de nós. Pero nos gusta moito Nati Peluso. Tamén. Eso é algo común tamén. Cultura galega Nati Peluso. O sea, hai un vínculo evidente. Ahora. Vendo YouTube, vendo calquera historia, sobre todo a veces en Reels, de repente empezas a enganchar un reel e aparece cheta, e músicas increíbles, ritmos que dices tú, ai, un paso yo a outro, outro tal. De feito, outro día pasei xa a canción esta marroquí, non, que era un ritmo de muñeira tal cal, non? Entón aí vemos que realmente hai nexos, o sea, as percusións con voz, as cancións, as tradicións de percusión con voz están unidas en todo o mundo, non? Bueno, pois se me parece, aparquei o coche aí arriba, imos ali e escuitamos un pouco de música, que eu tamén quero sentirme de Ninjures. Por se erades poucos ou Bueno, non nos imos mover, pero canción podemos escoitar igual, ou? Sí, o veo. Que pasa? No cualquiera se me acerca, yo lo sé. Dicen que tiene la gana de salir con él.
Hay que tener el cuerpo para aguantarme. Como el que usted sabe tanto de mí, dale jura que jura. Si pongo mano en el fuego por ti, me la quemo segura. Si tanto miedo me tiene, ahora te va a pedir. Imagino que xa debe ser complicado ser un grupo emerxente, pero que sendo unha morea como sodes aínda moito máis. Entón, como se medra economicamente así? Non é que teñamos un caché moi alto para tamén a xente que somos. O importante é que temos moito apoio da chavalada, das nosas compañeiras, de xente que ni nos coñece e xa confiou en nos no crowdfunding e sigue confiando ora nos concertos, vindo aos concertos, seguíndonos a todos lados, por redes. E bueno, iso é unha gozada. Eso... Porque agora tedes que compaxinar traballos. Non sei se o vos objetivo nun futuro é poder vivir disto, que supoño que será moi complicado, pero como se ve de ninjures? Hai que ir vendo e andando. Porque... Eu por min sí que viviría desto encantadísimo. Creo que todos do grupo. Por Latinoamérica, dándolo todo. A idea inicial, despois de gravar o disco, o sea, a nosa idea era gravar un disco. E punto. E vimos que no directo pues, estábamos bastante cómodos e seguimos avanzando cara adiante. No momento en que nos estanquemos ou tal, pues... Si viviéramos de Teninjure sería máis fácil en todos os sentidos. O sea, a motivación, bueno, estamos moi motivados, pero é certo que poder vivir de algo sí que che tira máis. Tens moita máis flexibilidade para facer cousas, non tens que compaxinar con se curras doutras movidas, pedir días, estar pedindo favores, sabes? E se todos te veramos só con Teninjures, pois sería moito máis fácil. Se foramos menos, cobraríamos máis. Sí, de feito, que se larga. Non que largar alguén do grupo. Ai, la, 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 la. Cada un igual ten a súa idea. A ver, eu diría que en xeral no. O sea, ai, pero sempre salimos genial deles. O sea, a ver, nunca... hai unha cousa para entender de Ninjure que creo que é importante, que somos moi amigos. Temos uns vínculos entre nós persoais, afectivos, que, o sea, que axudan a que tomar decisións e tal, pois pues que se xa máis fácil despois no profesional. Sabes? Hai peleillas. A ver, sempre hai que dar xojo ao principio, non? Claro, hai regeifas, hai discusións así suaves e tal, e pois sempre dicimos, veña, va, pois adiante co que xa. Sí, Quedades todos un día, poñedesvos de acordo, ou van xurdindo cousas, logo poñedelas en común, hai unha persoa que pensa ou que está máis pendente da creación. Como que cada canción ten unha persoa máis peso, todos vamos aportando, quedamos moitas veces non para ensayar, sino para aportar ideas, modificalas, destruir, volver a empezar a outra vez a construir algo, e funciona así. O que pasa é que moitas veces sí que hai alguén que trae unha idea, ou unha recollida, ou non ten por que ser. Sí, moitas cousas son fortuitas, o sea, sí, sí. De repente, pois pues mira, empezamos a cantar algo ao mellor un día nun bar, e dicimos, ah, mira, isto ao mellor pode ter potencial, non, para facer algo. Ao día seguinte, pois pues, alguén trouxo un arranxo musical, outro, pois, pues, aquí vamos facer isto ou outro, o sea, nace un poquinho así, non?